Bueno, a maioría das nenas e nenos que van a procurar o tesouro, para empezar, son rapazas e rapaces que o 99% son castelán falantes. É dicir, que se atopas nun grupo de 20, unha nena ou un neno que fale galego, xa é unha sorte. Ademais, é que nen sequera ocorre, como ocorría non hai tanto, en que os rapaces, aínda que lles falaban en castelán, pois entre elas e entre eles, os pais, as nais e demais, os maiores desa familia, falaban entre eles en galego. Entón, podías escoitar: mira, e logo levas ti a rapaza a actividade ou non? Vale, prepara as cosas que te voy a llevar ya. Prepárate, veña, apura que isto, pero isto ahora mesmo xa non está pasando. É dicir, que a gran maioría xa non escoitan entre os maiores a fala galega. Estas son as rapazas e rapaces que nos chegan a nós en Pontevedra. Se hai unha ou un que fale en galego en cada grupo, con sorte, o que vai ocorrer é que cando chega ali se atopa que a actividade en galego, para empezar, xa se anima e o que vai sentir é unha certa alegría interior porque se vai ver reforzada a súa fala, entendes? Iso é o que nos atopamos. Despois, a partir de aí, o que facemos é empezar a xogar con eles. Non sei se xa me estendo demasiado. Bueno, pois nós o que facemos, claro, abarcas desde os 4 hasta os 17 anos, as maneiras de xogar son moi variadas, pero, por exemplo, con un grupo mediano de 7 a 12 anos, pois o que facemos é, unha vez que chega o grupo deses 20 rapaces e rapazas, é sentarnos en rolda e falar. Como falamos? Bueno, eu falo en galego, claro, pero elas falan en castelán. Entón, primeiro, hai que deixalos, que fale cada un, o importante é falar, da igual co que fales, fala pa diante e xa está. A gran maioría en castelán, hai algún que ten o inglés e hai alguén que fala en alemán, isto xa o topamos. Entón, a gran preocupación, os pais e nais que están na porta, es que, mira, es que te quería decir que no te va a entender, non te va, porque non está, non te preocupes, non pasa nada. O xesto axuda moito, entonces no teatro e na vida, non pasa nada, eu tiro para diante, a min, para empezar, vanme entendendo todas e todos os do grupo, xa arrancamos ben. E despois, cando van pasando os días, digo, mira, vamos a seguir xogando, falar. E o que necesitan é falar. E váisenos media hora en falar, que che contan o que fixeron a semana, o que lle gustou, o que non lle gustou, mira lo que me pasou, mira lo que... moi interesante. Ahora vamos a empezar, e sabedes que ides intentar facelo en galego, porque nós imos facer unha cousa impresionante, imos facer unha obra de teatro, quen queira, en galego, porque igual nos presentamos a un concurso ou calquera cousa, imos así, a intentalo. Entón, empezamos a frase en galego, pero non a temos que rematar en galego. Nós empezamos, é dicir, a idea, e eles e elas realmente pensan que están falando en galego porque empezan a frase en galego, pero polo camiño vaiselles o tema totalmente, lóxico. Pero, un momento, non se vale corrixir, non se vale rirse, non se vale, eso se dice así, porque temos o listo ou lista que saca 14 en galego e sabe o todo. Entón, xa lle corrixo o outro que malamente, ou que fala o galego da casa ali do abuelo. Entón, non se vale, hai que respetar, hai que empezar a falar, e empezas, pero estimos xogando e seguimos xogando. A mediado de curso, o faladoiro é totalmente en galego. E cando rematamos a actividade, porque isto hai que rematalo cunha montaxe en galego, no teatro principal, e sen memorizar absolutamente nin unha sola sílaba. É dicir, que nace do xogo, moi importante, porque nós salimos a xogar e pasalo ben. Entón, como facemos? Porque no faladoiro ti contáchesme que se meteron contigo no recreo. E outro dixo, conmigo non se meten nunca, pero con fulanito se metieron porque... Entón, cada un contou porque se meteron. Entón, xa temos o tema, porque nos interesou. Entón, agora imos a improvisar, a xogar. Bueno, vamos facer 3 grupos. Imos poñer un momento que vos queirades. Pode ser o recreo, o principio da chegada, ou cando vos queirades. Vanse meter con un de vos. Eleximos tema. Un é por listo, o outro é porque suspende, o outro é porque é gordo, o outro porque é flaco, cada un elixe. E facemos as improvisacións. 10 minutos. Claro, as primeiras salen en castelán. As segundas, bueno, xa, despois empezamos, como vos digo, empezamos daquela maneira, pero despois xa
imos matendo algo de galego, de castelán, visualizamos as representacións, todos somos actores e actrices, e todas e todos vemos, escollemos o que fixo a mí me gusta que, pois a mí gustoume aquilo outro, pois non sei que, entón imos xuntando. O castelán está aí presente, pero pouco a pouco o galego vai aparecendo de tal maneira que cando nós vamos facendo obra e dicimos vamos a poñer esta escena, esta, a base de xogar. Mira, perdón, para máis confianza, para ir rematando a resposta á primeira pregunta, algo terán que falar, o resto, non? Eso, para rematar, pois, algo que nos pasa todos os anos, cando representan a obra no teatro principal, moitos pais e nais quedan sorprendidísimos porque é a primeira vez na vida que escoitan o seu fillo ou filla falar en galego. E di, pero, ademais falaba en galego, que ben fala, con que espontaneidade e tal. Non sei, perdón polo... Non, remataxe no redondo. Non, foi o remate redondo. Continuará. Redondo, porque senón non... É que non teñen confianza, non se atrevían. Xa, perfecto, Carlos. A gracia de...